todo el mundo, sea quien sea, desde el presidente nacional del Partido Popular hasta el militante más modesto del pueblo más pequeño de España, tendrá el mismo trato. Y queridas amigas y amigos, esto se acabó y aquí ya no se pasa por ninguno. Muchas gracias. Esta mañana, delante de su grupo parlamentario, 4 años después de haber llegado a la presidencia de España, más de 40 días después de unas elecciones generales, el presidente del Partido Popular Español ha decidido establecer un antes y un después en relación con la corrupción. Pablo Carballo, muy buenas noches. Muy buenas noches. Mariano Rajoy ha hablado en un día en el que seguimos sin saber casi nada. No, ha sido protagonista en directo, además de ese encuentro entre Pedro Sánchez y Albert Rivera dentro de la ronda de contactos establecidos por el socialista para intentar formar gobierno. Buena sintonía, pero poquito más, porque Albert Rivera sigue en sus 13, con Podemos no hay acuerdo y sin el Partido Popular tampoco. No vamos a apoyar de ninguna manera un gobierno donde Podemos participe y además ponga sus condiciones, que se mentalice todo el mundo. No va a haber acuerdo si en este caso Partido Socialista y Partido Popular no abandonan su guerra fría. No es que yo considere que el Partido Popular debería estar o no, es que no se puede avanzar sin que el Partido Popular de alguna manera participe. Justo en el día en el que hemos conocido el último barómetro del CIS de intención electoral, si hoy se hubiese elecciones entre el 2 y el 11 de enero, fueron las preguntas antes de conocer la formación de los grupos parlamentarios, del caso de corrupción que salpica al PP en Valencia o, por ejemplo, que Sánchez sería el propuesto por el rey para intentar la investidura. Bueno, según el CIS, el PP volvería a ganar las elecciones con un resultado casi idéntico al que obtuvo en las urnas, mejora una décima. Podemos y las confluencias superarían al Partido Socialista tras crecer más de un punto y bajar 1,5 puntos el PSOE. Ciudadanos también baja 6 décimas y aquí en Galicia, en Marea, subiría 1. Bueno, primero fue Louzán, después siguió su camino Negreira, hoy ha hecho lo propio Barreiro en Lugo, pero dentro de esa renovación de las barorías provinciales del Partido Popular de Galicia se resiste Baltar, que vuelve a proponerse. Además lo ha hecho recordando que tiene apoyo prácticamente unánime y no hay rival. Mañán remata o prazo para a presentación de candidaturas á presidencia e este que lles fala, José Manuel Baltar Blanco, pois decidiu novamente, como xa anunciara da Xunta Directiva Provincial que celebramos o día seguinte das eleccións locais, o 24 de maio do 15, seguir dirixindo esta formación política. A pesar de estar investigado por la justicia. Bueno, el próximo domingo 28 de febrero el BNG decidirá su futuro, el futuro en el que no estará, al menos como portavoz nacional, Xavier Vence, al que enseguida saludamos en Biaume. Xavier Vence, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego nuns días deixará de selo. Personalmente, para vostede, que significou ser portavoz nacional do Bloque? Bueno, pois foi unha satisfacción poder, durante estos casi 3 anos que faría ahora a mediados de marzo, pois formar parte dun equipo de dirección dunha organización como é o BNG, unha organización pois moi plural, moi democrática, con moito compañeirismo e onde fixemos o posible durante estes 3 anos por levantar un proxecto que atravesa unha crise que xa se vai facendo demasiado longa e que, polo que se ve, non fomos capaces de facelo, non? Mais tristeza ou máis alegría? Cal é o sentimento que ten nestes momentos, tendo conta a situación na que está o Bloque Nacionalista Galego? Vamos a ver, teño que decir que a evolución deste período do BNG, que se inscribe nunha tendencia que xa viña de atrás, collémolo nunha situación xa bastante delicada no ano 2013, pois non é precisamente para sentirse moi contento e moi alegre, porque un quere que este país teña un proxecto nacionalista forte. Eu son dos que creo que Galiza necesita un proxecto nacionalista con vocación mayoritaria para contribuir a sacar adiante un país que atravesa por unha situación económica e social moi delicada desde hai moito tempo, non só pola crise, sino de moi atrás, e queremos que a forma de sair para adiante é con un proxecto nacionalista que poña toda a súa intelixencia colectiva en contribuir a fortalecer a capacidade de autogoberno e a ilusión de construir un país inclusivo para todos e para todas e que free esta sangría migratoria que estamos padecendo
facendo nestes últimos anos, non? Entón, nese sentido, ver que isto non acaba de cuallar, ou máis ben que continúa un debalo que ven xa de 15 anos, pois obviamente non pode ser satisfactorio. Podes comprender que non é nada satisfactorio. Por outro lado, pode ser o último portavoz nacional do Bloque? O derradeiro, quero dicir, non o último. No, obviamente este 28 de febreiro vai a elixirse unha nova dirección, e esa nova dirección pois terá que poñer en marcha medidas que sirvan para recuperar o proxecto nacionalista que representa o BNG. Por lo tanto, vai a sair unha portavoz ou un portavoz dese 28 de febreiro, e espero que teña longa vida. Eu son dos que creo que o BNG, o país necesita unha organización como o BNG, o que ocurre é que o BNG ten que mudar, ten que atender o que lle pide a xente, a súa base social, boa parte da súa militancia ten que mudar, pero eu creo que o proxecto do BNG é necesario, polo tanto debe ter futuro, con un equipo novo, con unhas ideas novas, cun discurso novo, e eu creo que seguramente cunha estrutura organizativa nova, pero eu creo que debe ter futuro. Sí. Pídolle un exercicio que supoño que non é doado, pero pídolle, se tivera que definir cun adxetivo o momento actual do BNG, o estado do BNG nestes intres, cal sería? Bueno, pois é unha situación de... Un adxetivo. De crise profunda, pero ao mesmo tempo de convencimento da necesidade de remontar. Bueno, imos falar devagar con Xavier Vence, acompáñanos tamén nesta mesa Pablo Arangüena, moi boa noite. Hola, que tal? Ernesto Sánchez Pombo, moi boa noite por este lado. Jorge González Gurriarán, moi buenas noches. Laureano Araujo, moi boa noite. Pilar García Negro, moi boa noite tamén. Bueno, nestes días a militanza do Bloque Nacionalista Galego está analizando un documento remitido pola dirección do partido na que se fai un pequeno análise da situación que precede a esa Asamblea Nacional importantísima que, como comentábamos, vai celebrar a organización frentista a finais deste mes, o día 28. Mira Méndez ten nas súas mans ese documento e vai nos contar que conta. Este que ven nas miñas mans é o documento no que o Bloque analiza o momento especialmente difícil que está a atravesar tendo en conta os seus continuos retrocesos nas urnas que acadaron o seu punto máis crítico nas pasadas eleccións xerais do mes de decembro. A súa candidatura nos obtivo pouco máis de 70.000 votos. Foi a quinta forza en Galicia por detrás mesmo de Ciudadanos. Por que se produce isto? Por que cada vez menos galegos escollen a papeleta nacionalista? Esta é a pregunta que intenta dar resposta a este texto interno remitido aos seus 7.000 afiliados e o que tamén tivemos acceso. A cuestión é se van a facer máis unha autocrítica ou se van a atribuir esta perda de atracción electoral a factores exóxenos como, por exemplo, a irrupción de novos partidos. Interesante tamén o apartado no que propoñen as súas fórmulas para o futuro. Irán por unha confluencia con estas novas forzas? Vémolo. Non vou poñer panos quentes a hora de valorar o resultado electoral do BNG. Forzas que aparecen de repente no panorama político, hai unha volatilidade no panorama político. O nacionalismo galego sabe moi ben o que é caer e o que é erguerse. As autonómicas, as europeas, as municipais, as xerais, comicio tras comicios nacionalistas só perden votos. Nos últimos 15 anos, excepto algunhas alegrías, a tendencia é esta. A súa preocupación plasmase nestas 30 follas. Nelas falan de evitar o derrotismo. Fan fincapé no 2008, o inicio da crise, malía que a súa sangría nas urnas comezou antes, logo do 2000. Asumen a súa desconexión nos ámbitos urbáns e cos máis novos e tamén a falta de empatía do seu discurso, ás veces doutrinario, apuntan. Pasamos varias páxinas e chegamos a este punto. A dirección non oculta que o BNG precisa unha refundación. Pode dilatarse ata o 2017, é dicir logo das eleccións á Xunta deste ano. Isto é o que plasma a liña oficial, pero certo é que o próximo 28 de febreiro, cando a Asamblea do Partido debata estes puntos, tamén se van a ter en conta propostas particulares. Unha do propio Xavier Vence, que xa anunciou que vai deixar a portavocía nacional. É partidario de concurrir con En Marea nas autonómicas, unha liña que choca co sector forte, o da UPG, que non quere renunciar ao imperativo do nacionalismo. Dentro da UPG comezan, eso sí, a aparecer voces partidarias de explorar estas alianzas, como a de Tereixa Paz ou Alfredo Suárez Canal. Pola súa banda, Francisco Jorquera, tamén da UPG, fala de pactos, pero poselectorais
que posibiliten un cambio de goberno. Outro dos puntos importantes ten que ver cunha prohibición clave que queren suprimir, a de que o portavoz nacional, agora Xavier Vence, non poida ser o candidato á Xunta, Jorquera nos últimos comicios. Sobre se a UPG segue a ser a que manda no partido un dato. 12 dos 16 redactores deste texto pertencen ou ben a ela ou ao movemento galego o socialismo. Bueno, señor Vence, cando deixou de entender e por qué o Bloque, o que estaba acontecendo na sociedade galega? Eu creo que o proceso de perda de atractivo para unha parte do electorado, eu creo que se foi producindo de forma paulatina ao longo dos anos 2000, non? Houve aí un punto máximo que tamén é certo que era un punto máximo conseguido con un electorado que se achegou ao BNG porque era a única alternativa ao bipartidismo reinante no Estado español e en Galiza, que era o Partido Popular e o Partido Socialista, e, polo tanto, todo o descontento que había con esas dúas forzas estatais fora nacionalista ou non, acabou encontrando unha expresión clara no que era a proposta que formulaba naquel momento o BNG. A partir de aí mudaron cousas, o Partido Socialista tamén recuperou o seu espacio e despois viñeron moitas máis cuestións. Eu creo que houve unha certa desconexión a partir dun determinado momento coa xente nova e foise agrandando co paso do tempo. Eu creo que houve unha dificultade para conectar cos cambios que se produceron tamén no ámbito económico e cultural a partir de mediados da década da primeira década deste século, e logo eu creo que houve un problema fundamental, e é que cando unha organización empeza a ter conflictos internos e hai, disensións moi notorias de cara á ciudadanía, que levan a ruptura incluso, iso pois vai creando desconfianza no electorado, e iso a partir de mediados da década pasada pois empezou a haber ese tipo de movimentos e estallou no 2012 na famosa Asamblea de Amio, que eu creo que foi o que xa provocou o proceso de debilitamento definitivo. Cando un partido ten problemas internos, pero o certo é que a parte que marchou do Bloque foilles ben. Sí, foille ben electoralmente. Bueno, supoño que un partido que pretende... Sí, o que ocorre que, vamos a ver, eu creo que hai que distinguir dúas cousas. Unha parte dos que se marcharon do BNG foron para Nova, outros foron para Compromiso por Galiza, é obvio que as dúas non tuveron o mesmo resultado electoral, non? O éxito de Anova quizá estivo en esa alianza un pouco heterodoxa, Esquerda Unida, etc. Esa alianza heterodoxa que fixo con partidos estatais, primeiro con Esquerda Unida e nas municipais e nas xerais con Podemos, que efectivamente permitiron enganchar a súa aposta coa aposta de forzas estatais que nese momento estaban a nivel xeral en boa línea electoral. E iso é o que, de algún xeito, permitiu consolidar a hibridación ou a combinación desa pata nacionalista con proxectos estatais, permitiu chegar a sectores de población amplos. Agora, iso, perdóname, con isto remato, iso eu creo que non pode confundirse coa validación do éxito dun proxecto nacionalista, porque eu, por exemplo, nas últimas eleccións teño moi claro que o que saliu triunfante con ese 25% nas eleccións non é exactamente un proxecto nacionalista, sino que é un proxecto fundamentalmente tirado por Podemos, por esa proxección tan importante que a nivel de Estado e a nivel mediático tuvo Podemos e Pablo Iglesias, que foi a que catalizou unha gran parte do electorado que era do Partido Socialista, electorado que era de outras opcións políticas. Claro, pero non pode acontecer que precisamente o que quere a sociedade nestes momentos, mesmo a galega, é heterodoxia. Eu cheguei á conclusión de que efectivamente neste momento a xente valora sobre todo opcións que aposten por ser maioritarias e con vontade de gobernar. Son, polo tanto, eu creo que hai unha
iso que sempre hai de voto útil, nestes últimos anos é moito máis claro. A xente vota opcións que vayan con vontade de ganar para gobernar, para cambiar gobernos, para tumbar gobernos ou para gobernar. E iso nós, por exemplo, vímolo tamén nas municipais. Nas municipais o BNG tuvemos un moi bon resultado ali onde gobernábamos. E iso, eu creo que unha das razóns é, ademais de que o fixemos moi ben ali onde gobernamos, o certo é que houbo un premio porque a xente sí que ali onde se ve que se goberna ben, vota, aínda que non teña unha coincidencia ideolóxica con esa forza política. Cando nos tocan no lado contrario, pois ocorre o voto útil aplícase a inversa. En estas xerais eu creo que o voto útil funcionou máis que en ningunha outra ocasión. Había moita xente no país que quería mudar o goberno en Madrid, que quería derrotar o Partido Popular e quería facelo con unha opción que pudera ter, digamos, unha certa potencialidade para ese cambio. E eu creo que eso foi o que levou moita xente a votar Podemos. Entre as autocríticas que aparecen nese documento falase desa eiva doctrinaria que nun momento determinado puido ter o Bloque Nacionalista Galego. En que ten sido doctrinario o Bloque? Bueno, eu creo que como en todas as organizacións, hai xente máis doctrinaria e menos doctrinaria. Eu creo que no BNG hai unha grande parte da organización que é moi pragmática, que está moi pegada ás necesidades da xente e o que pide a ciudadanía, e iso vémolo onde gobernamos nos concellos, con unha grande capacidade para conectar coas necesidades diarias da xente e para empatizar con sectores moi amplos da poboación, non? E, polo tanto, eu creo que o que predomina no BNG é esa vontade de ter unha organización que cumpla un papel político positivo na transformación do país e que conecte ca xente. É certo que, para que negalo, como en toda organización, hai sempre algunhas persoas ou algúns sectores que poden facer máis fincapé no que poda ser elementos máis doctrinarios e máis, digamos, máis ideolóxicos e facer máis causa do que son os principios sempre e en todo lugar, non? Eu creo que eso, ás veces, é un problema porque a política require certa flexibilidade, certa cintura, e a política require tácticas que, sin, digamos, contradecir os principios, pois ás veces sí que fagan movimentos que non se derivan directamente dunha traducción inmediata dos principios. Dígame unha persoa do primeiro modelo e unha persoa do segundo modelo. Non sabería decir unha persoa concreta, eu creo que hai persoas variadas dos dous tipos e ademais, ás veces, tampouco non sempre actuando do mesmo xeito, ás veces, pois, persoas que son nunhas ocasións, pois, ao mellor moi doctrinarias, noutras son moi pragmáticos. Pero, finalmente, nestes últimos tempos, quen dirixiu, digamos, a estrategia do que tiña que facer o Bloque? Os máis doctrinarios ou os máis pragmáticos? Bueno, nesta ocasión eu considérome unha persoa relativamente pragmática e a dirección do BNG, eu creo que en xeral actuamos tratando de ser pragmáticos, o cual non quere dicir que o consigamos, porque eso sempre... E tiveron moitas pelexas cos doctrinarios, pelexas internas? No, eu creo que este período que vivín estes últimos 3 anos, teño que decir que foi un período dunha grande paz interna, dunha grande cohesión e dunha convivencia moi, digamos, fraternal dentro do BNG, de tal forma que as diferencias e os debates que houbo, como os que está habendo agora de cara á Asamblea Nacional, que quizás son un pouco máis fortes, porque estamos discutindo cousas de calado de cara ao futuro, quizá de máis calado das que se discutiron... Pero tarde? Unha discusión que chega tarde? Bueno, efectivamente, eu creo que hai cousas das que estamos discutindo agora para a Asamblea do 28 que deberían terse discutido no pasado, con máis clareza e con máis profundidade, e algúns dos cambios que nos fixemos nestes 3 últimos anos, que foron na dirección positiva desde o meu punto de vista, deberían ter sido mellor de maior alcance e deberíanse ter feito xa antes, porque chegou un punto en que xa, aínda que fagas os cambios, pode ocurrir que xa a xente non está mirando para ti, xa hai unha parte do electorado
o cual nos diriximos ou que en algún momento miraba para o BNG, que xa deixou de mirar o BNG, entón dá igual que fagas os cambios porque xa non están mirando para ti, non? Entón, neste momento eu creo que hai algúns cambios que xa chegaron un pouco tarde, pero con todo eu creo que como organización política que ten unha implantación e moita militancia, eu creo que ten que ter a valentía de facer os cambios profundos que necesita para empatizar ca xente e para ser un proxecto de futuro. É capaz de decir que dentro dun ano vai existir o Bloque Nacionalista Galego, que se vai chamar así, que vai ter ese logo tan recoñecible e que vai ter unha estructura semellante á actual? Eu, desde logo, aposto porque sí, eu aposto porque haxa unha organización nacionalista chamada BNG que teña continuidade e futuro. É certo que hoxe, por exemplo, li unhas declaracións do meu bicéfalo, non? Do portavoz parlamentar do BNG, onde daba a entender que era posible un cambio de referente no nacionalismo no cual estamos. Eu discrepo desa idea. Eu creo que o BNG é un proxecto que ten que refundarse no discurso, que ten que refundarse na organización, pero o BNG eu creo que é perfectamente é un proxecto que pode e debe ter continuidade. Hai xente que pode estar na disposición ao mellor de contemplar un escenario donde o BNG como tal, como siglas, desapareza, como forma de evitar que desaparezan algunhas das componentes internas que están dentro do BNG. Eu creo que ese é un error. Eu creo que o proxecto do BNG ten percorrido, é conocido socialmente, sería unha pena perder ese referente, e o que ten é que poñer o día o discurso e a organización para que seña atractivo para moita xente, para que hoxe efectivamente non o é. En que é bello o discurso do Bloque? En que se quedou bello? Todos os partidos políticos eu creo que teñen a necesidade de falemos do Bloque. En que é bello o discurso do Bloque nestes intres? Bueno, eu creo que seguramente é necesario que, entre outras cousas, que o discurso que temos, que é dun proxecto nacionalista que batalla por facer de Galiza un país soberano, que claramente se adecúe e lea ben o estado da conciencia nacional que hai no país en cada momento, de tal forma que eu creo que estamos nunhas circunstancias nas que unha parte da población, e mesmo da población que vota nacionalista, entende que ese é un escenario que está demasiado lonxe como para ser unha prioridade no discurso político, non? Por tanto, eu creo que eso hai que telo en conta. Eu creo que hai unha cuestión que ten que afirmar, eu creo que está instalado na cultura do Bloque, pero quizá con máis clareza, e é que camiñar nesa dirección só é posible si se goberna o autogoberno. É dicir, só é posible camiñar nesa dirección si chegamos a ter capacidade de gobernar Galiza durante tempo. A experiencia de Escocia, a experiencia de Cataluña, di que o avance na conciencia nacional e a construción do país pasa porque o autogoberno se reforce paso a paso, pouco a pouco, e iso faise se o gobernan forzas de carácter nacionalista. Pero iso pasa porque prioricemos o chegar ao goberno, porque prioricemos gobernar, e gobernar nas condicións actuais co que a xente nos pide neste momento e co que dá de sí o autogoberno, non pedirlle tarefas imposibles ou non pretender imposibles nun momento en que nin a xente o pide, nin as institucións ás que podemos acceder o poden garantir, non? Se lle teñen botado moitas culpas a UPG, mesmo por parte de xente que non está nestes momentos na organización, mesmo por parte de xente que está dentro da organización nestes intres. Foi o inmobilismo deste partido o que lle acusa moita xente, ese inmobilismo, o que levou o BNG ao precipicio? Non creo que ese sexa a cuestión. Eu creo que no conxunto do BNG e tamén nas partes que o integran, incluída a UPG, eu creo que hai unha vontade de poñerse ao día e hai un grande pragmatismo, e iso vese ali tamén onde, digamos, nas institucións onde gobernamos, pois están ao frente alcaldes e concelleiros que pertenecen a ese partido dentro do BNG. O que sí pode ocurrir é que, bueno, a súa
existencia dentro do BNG de xeito no proceso de toma de decisións, cando se toman as decisións importantes, pois pode ocurrir que unha parte da militancia que deixou de militar no BNG e que marchou en algún momento e é que poda percibir que esa non é a mellor forma de tomar decisións con estruturas internas que teñen unha disciplina propia e particular. E iso eu creo que en algún momento sí que funcionou como un elemento de distorsión e tamén de desencantamento e de quizá de desanimación de algunha parte da militancia. Eu creo que no fondo algo diso tamén pode estar detrás do que pasou en Amio no 2012, non? Entón, eu creo que ese tipo de cousas sí que debemos reconsideralas. De feito, na última Asamblea Nacional, ainda estaban agora para este proceso, estuven relendo os textos que aprobamos para a Asamblea de hai 3 anos, e que ademais formaba parte do pacto, por decirlo así, que eu de algún xeito requerín para asumir a portavocía nacional e que está recollido nos textos, e é que asumíamos todos nese texto que se lle iba a dar moito máis protagonismo á militancia individual e se iba a beirar, decíamos así nos textos, a beirar a disciplinas grupais que houbera dentro do BNG. Aquí vamos facer un esforzo por prescindir dese tipo de disciplinas e, digamos, que todos os militantes que están no BNG, nas asambleas do BNG, pois actuaran co seu propio criterio e con criterio individual. Atendeuse ese propósito? Bueno, eu creo que no funcionamento ordinario, creo que razonablemente, creo que se foi na boa dirección. Seguramente en momentos claves ou críticos de toma de decisións de maior alcance, pois posiblemente iso seguiuse notando. Bueno, moitas cousas que contar, con moita clareza está falando hoxe Xavier Vence. Imos empezar por Pilar García Negro. Pois eu penso que Xavier Vence, como cientista social, que concorda con ese axioma que di que non hai cousa máis práctica que unha boa teoría, non? Iso vale para a economía, supoño, pero desde logo vale para a psicoloxía, desde logo para as materias das que eu me ocupo, desde logo para a lingüística, non? Entón, aquí neste caso, claro, non é que o Bloque Nacionalista Galego, como organización, teña que agora pararse a pensar que seremos de maiores, porque xa somos maiores, claro. Entón, a pregunta para min non é esa, a pregunta é: apontámonos ao que eu denomino un nacionalismo de posoloxía, a posoloxía dos medicamentos, onde é un apartado dos prospectos que lemos cuidadosamente e con toda a atención do mundo, porque aí vai a dosificación precisa e ordenada, en fin, polo facultativo ou a facultativa correspondente. Apontámonos a iso, a un nacionalismo de posoloxía, é dizer, a nós viñemos a este mundo, nacionalistas galegos, para en determinado momento histórico, que é xa agora século XXI, tinxir ou colorear de galeguidade, de experiencia política, de unha mancha organizativa moi estendida por todo o territorio e a sociedade galega, con todo. Outras organizacións políticas, que son as que agora teñen, pintan copas ou pintan ouros e teñen efectivamente éxito electoral, ou facémonos a pregunta que eu defendo que fagamos, a pregunta fundamental. Século XXI, ano 2016, interrogámonos sobre a necesidade de que exista un proxecto e unha organización nacionalista nidia, coherente, e que se interrogue honestamente sobre todo o desacompasado e sobre todo o mal feito, para naturalmente innovar e para corrixir. Iso pode conlevar millenta mudanzas organizativas, pero non ningunha autoliquidación. Porque eu vou nomear, se Fernando me permite, como diría a miña nai, que en paz estexa, el demonio del infierno. Xa sabemos quen é el demonio del infierno, verdade? É a unión do povo galego. Bueno, pois eu vou preguntar agora, como somos todos xente adulta, ou como diría un amigo meu, adúltera, pois entón vou preguntar o seguinte: para quen queira ter algo de benegoloxía, que hai moita benegoloxía polo mundo adiante. Ben, eu pregúntome,
Este partido, a Unión do Pobo Galego, foi fundante do BNG en 1982. Eu pregunto, dígaseme, unha soa vez onde fixo utilización do voto ponderado, xa que é quen manda, quen ten o grosso da militancia, ou de unha militancia moi activa, bueno, dígaseme, unha soa vez. Dígaseme unha soa vez onde a Unión do Pobo Galego contrariou, ou saboteou, ou boicotou, de alguna maneira, mesmo así renarte, algunha decisión política, efectivamente, do BNG. Nunca houbo. E entón, claro, eu aí o problema, eu non lle pido a ninguén, en nome de non ter unha confesión partidaria, como vou incorrer eu na insolencia de lle pedir a alguén que vista unha confisionalidade partidaria que efectivamente non ten por que ter. Entón, ese non é o problema, porque o día de mañá, mesmo que houvese unha bebedeira de disolución de todos os partidos galegos confisionalmente nacionalistas, habería faccións, habería seitas... Pero, a ver, Pilar, unha cuestión para rematar a túa reflexión. O obxectivo dese partido sobre o que tivo esa organización, sobre a que ti propós reflexionar, tería que ser, como plantexa Xavier Vence, chegar ao goberno, ter as ferramentas de goberno para transformar o país ou non? Chegar, por suposto que sí, pero previa a necesaria e recuperável, que iso foi o que perdemos dunha maneira, dunha sangría enorme, transformación social e conciencia social. Ou ben, de outra maneira, que é toda unha dialéctica. Claro, o bon arroupamento electoral é unha xente que contribúe a que efectivamente a conciencia social exista, pero viceversa tamén. A entrevista, Xavier, bueno, esa resposta á reflexión de Pilar García Negro, que fixo mal a UPG. Bueno, eu creo que obviamente non é o espacio para entrar en pormenores e para entrar, digamos, en... É un espacio como outro calquera, vamos, sí, no, pero estupendo, con muchísima audiencia. Hai certas cuestións que o público, en xeral, seguramente non entendería nada de que falamos e dialogamos entre Pilar e máis eu para entendernos... Pero é tan complicado, entón, o funcionamento do bloque. É certo que é complicadísimo entendelo. Refírome a que os procesos de toma de decisión nunha organización como BNG, se temos que entrar a explicar os detalles, seguramente é difícil de facelo nun voto ponderado, nun espacio como este. O que sí é certo, xa digo, o BNG é unha organización democrática que toma as súas decisións a través das súas asambleas e nos órganos cada persoa é dona do seu voto. Por lo tanto, nese sentido non hai ningunha dúbida. Eu creo que hai poucas organizacións no país que poidan, digamos, presumir de ter un funcionamento respetuoso coa vontade da militancia como ten o BNG a través das súas asambleas, non? E as decisións importantes todas se consultan nas asambleas, etc. A cuestión, digamos, onde entra o matiz é cando nesas asambleas, digamos, o comportamento e as decisións das persoas pode haber, digamos, comportamentos grupais que teñen unha disciplina previa e que, por lo tanto, haxa niveles de decisión previos. Entón, iso, según en que casos, pode ser unha vantaxe, pero noutros pode ser un problema. Pablo Arangüena. Bueno, en primeiro lugar, eu quero felicitar a Xavier pola autocrítica que está facendo, un grado de autocrítica moi importante, difícil de escoitar na política española, polo menos. Falou de que o BNG ten que mudar, falou de novas ideas, novas personas, nova estrutura, falou de crise profunda, falou de refundación. A miña pregunta, basicamente, ten a consideración de que hoxe o BNG é unha forza política útil ou tan útil como debería ser para, Pilar falou de transformación social, ten a percepción de que o BNG ese ten que mudar vai ser capaz de facer esa mudanza, ten a percepción ou non ten a percepción de que no BNG, e xa anticipo que eu si a teño, hai determinados componentes ou derivas sectarias, digamos de vivir nunha realidade autorreferencial que afasta da sociedade, desa sociedade que parece que debería ser obxecto de transformación social. Non tería o BNG que tratar de asemellarse máis a esa sociedade que di Pilar que hai que transformar e
en vez de esperar a que esa sociedade acabe parecéndose o BNG, porque parece que o BNG leva demasiado tempo, insisto, nesa realidade autorreferencial de aplicar e de manexar as súas categorías, esperando a que a sociedade cambie, en vez de facer ese mínimo esforzo de cambiar o propio BNG para ser unha forza política útil que contribúa en unha medida máis importante a esa transformación da sociedade. Eu non comparto a idea de que haxa nin comportamentos sectarios de parte nin de conxunto do BNG. Eu creo que o que ocorre é que o BNG ten un proxecto político, ten tamén un modelo de país e de sociedade que trata de levar a cabo, digamos, de levar a cabo a través da acción política, da acción institucional, do goberno, cando ten ocasión. Que, obviamente, calquer proxecto político, si ten algo, ten que ter un modelo de sociedade como referente. Está claro que o Partido Popular e a dereita ten un modelo de sociedade na súa acción política, e eu podo considerar que é moi sectario, porque, en particular, traballa para unha minoría e non para a maioría social, non? Calquer proxecto de esquerdas é un proxecto sempre de transformación da sociedade na dirección dunha sociedade máis xusta, dunha sociedade máis igualitaria. No noso caso, unimos esa idea de unha sociedade máis xusta e igualitaria como proxecto de esquerda que somos, coa idea de que Galiza necesita conquistar máis capacidade de decisión, non? Entón, obviamente, traballamos nesa dirección, eso non é ser sectarios, é ter un proxecto, ese querer transformar a realidade nunha dirección. Seríamos sectarios se non atendéramos o que opina a sociedade, o que opina a nosa base social, e por eso eu teño claro que cando vemos que hai un certo distanciamento, que a base social tradicional do BNG vai, ou unha parte dela, vai por outro camiño ou pide outras cousas, eu digo, o primeiro que temos que facer é escoitar a esa xente, escoitar a esa base social. Hoxe están nos pedindo, a base social do nacionalismo está nos pedindo outras cousas. Está nos pedindo, por exemplo, ter máis flexibilidade a hora de facer alianzas para os procesos electorais. Bueno, pois se a base social do nacionalismo nos pide eso, e eso se pode facer sin renunciar ao proxecto, sin renunciar á identidade como proxecto nacionalista de esquerda, sin renunciar á organización, senón con acordos puntuales de carácter táctico, oye, pois vámola a considerar, porque é o que nos está pedindo a xente, o que non ten sentido é decir non, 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 e quedarnos solos. Eso é obvio que... Ese punto de vista... Eu non creo que teña que ver tanto con cuestión sectaria, sino con cuestión de que, digamos, que valor darlle a opinión da base social en cada momento e a percepción que un ten, ou o olfato que un ten do que a xente quere. E esa percepción, estamos a principios de febreiro do ano 2016, houve unhas eleccións xerais o 20 de decembro do ano 2015, esa percepción que vostede ten nestes momentos, cando agromou en vostede, quero decir, o día 1 de decembro xa pensaba eso, que había que establecer alianzas, que a base do nacionalismo pedía alianzas que finalmente vostedes non concretaron? Para ser franca, equivocáronse non confluíndo ca marea? Non, esa percepción teño desde hai moito antes. Entón foi un erro non confluir ca marea? Non, vamos a ver. Na Asamblea de 2013, na que eu fun elexido portavoz, hai uns textos moi claros que apuntan á necesidade de traballar pola unidade, pola unificación e reunificación do nacionalismo. Están aí recollidos porque había a conciencia clara de que tiñamos que sumar forzas. E iso facíamos nos textos de 2013 porque éramos conscientes... Cando se fala deso, falamos, claro, vostedes van a decir, eso fixémolo antes das xerais, pero a confluencia real, estás falando da confluencia posible, da que suma de verdade. Claro, pero nós fixemos esforzos de caras europeas e de cara aos diferentes momentos, e non só por razóns electorais, de achegamento ás forzas nacionalistas que existen no país e forzas galegas. Era imposible chegar. Foi imposible na medida en que había unha estrategia diferente de algunha desas forzas, en particular de Anova, que tiña, digamos, a súa prioridade centrada na alianza con forzas estatais, primeiro con Izquierda Unida e logo con Izquierda Unida e Podemos. Pero non... Entón... Sí, é que non acabo de entender que ese fora o problema cando vostede acaba de decir que a xente quere confluencias nese sentido. A cuestión é que había necesidades de confluencias, estaba claro en 2013.
o abano desas confluencias é o que o paso do tempo nos obliga a velo seguramente con máis amplitude, de admitir que o foco que temos que poñer, ou o que nos está pedindo a xente, ter máis flexibilidade de carácter táctico para acordos máis amplios. Que Xavier Vence, dende cando é así de flexible, Xavier Bueno, Vence? nós para as eleccións xerais formulamos unha candidatura de amplio espectro sin poñerlle veto a ningunha forza, incluídas as forzas estatais, para construir unha candidatura unitaria en clave nacional galega e para ter un grupo parlamentar propio en Madrid. Eso non saiu, pero non saiu non por culpa do BNG. Desde logo, se podemos asumir que non todo o mundo fixo as cousas de xeito perfecto, desde logo non saliu de xeito fundamental porque do outro lado non había vontade de entenderse co BNG. E iso é a razón pola cual non fraguou unha candidatura máis ampla na que participase o BNG de cara ás xerais. Ese problema mellor o teñen outra vez de cara ás galegas. Ao final fixemos unha candidatura plural que incorporaba outras forzas de ámbito galego, o que pase que, bueno, dunha dimensión máis modesta e tuvo o recorrido que tuvo. De cara ás eleccións autonómicas, pois eu creo que hai que tomar unha valoración seria e realista diso, do que opinou de facto a base social nacionalista que votaba tradicionalmente ao BNG e que opinou votando. Eu creo que hai que escoitar esas opinións, hai que escoitalas falando como falamos nos diferentes colectivos, nos diferentes ámbitos coa xente, hai que, digamos, integrar iso na nosa táctica electoral de cara ás autonómicas. Esa é a miña idea. Laureano. Ben, eu quería facer unha pregunta e poder explicar un poquinho que significa a pregunta. A pregunta é como lles explicamos hoxe en día aos galegos que un proceso de construcción nacional para Galicia é un proceso racional, que é un proceso positivo e que pode ter beneficios. E gustaríame explicar un poquinho a pregunta, un minuto. Este ano, corrixíteme se non estou no certo, Pilar, creo que se fan 100 anos do nacemento das Irmandades da Fala, non? No mes de maio, 18 de maio deste ano. É dicir, que xa temos unha perspectiva histórica para falar de nacionalismo. Na Coruña, mesmamente. Efectivamente. Entón, temos unha certa perspectiva histórica. Entón, creo que é legítimo a estas alturas preguntarse se o proceso de construcción nacional de Galicia, que pivotou en boa medida sobre o BNG, tivo éxito ou non tivo éxito ata o momento. Eu creo que se votamos a ollada, por exemplo, a Cataluña ou o País Vasco e tal. Pero Rosalía de Castro no seu momento non tivo éxito ningún. En todo caso, a pregunta, a reflexión é, se hasta agora non tivemos moito éxito e se se cometeron erros bastante graves, estratégicos, como, por exemplo, como foi despachado Beiras no seu momento, ou como se xestionou o goberno con Pérez Touriño no seu momento. É dicir, se botamos un pouco a vista atrás, non sería este o momento de sentar a pensar máis no BNG como organización, sino en dicir como empezamos a venderlle este produto, por ese chamalo, de unha maneira un pouco fría, a unha cidadanía. E aquí engancho con algo que dixetes antes. En Marea non é unha opción netamente nacionalista, idea que despois Pilar creo que explicou con eso de nacionalismo de posoloxía. É dicir, non sería posible que outros nacionalistas que estiveron anteriormente no BNG, a xente... Non, o nacionalismo de posoloxía seríamos nós. A ver, Pilar, seríades vos. Pilar. Non sería que outros nacionalistas quizáis entenderon mellor como reiniciar, por así decirlo, o proxecto de construcción nacional de Galicia desde outros parámetros e que sería cuestión de fixarse un pouco neles e ver por onde van os tiros? Vou tratar de exercer como académico e investigador desde o punto de vista máis obxectivo posible. Desde o meu punto de vista hai que distinguir dúas cousas. Unha é o éxito electoral e outra é o que xustifica e está detrás dese éxito electoral. Eu creo que un éxito electoral non é garantía de éxito dun proxecto. Eu creo que en Marea hai unha organización que se define como nacionalista ou independentista que é a Nova, e
e a cuestión é que o éxito do proxecto electoral en Marea non significa o éxito do proxecto nacionalista ou independentista de Anova. O éxito electoral, por outro lado, non garantiza a consolidación do proxecto na sociedade como organización por todo o país. Hoxe por hoxe, no ámbito nacionalista e da esquerda, o BNG é a maior organización con implantación en todo o territorio, en número de militantes e en estructura organizada. Por lo tanto, hai momentos en que hai unha certa asimetría entre o éxito electoral e a consolidación orgánica do proxecto político. Entón, eso por un lado. E por outro lado, cando decía que en Marea parte do resultado electoral non deriva da pacta nacionalista, sino da outra, pois é algo que é clave. Igual que no seu momento, cando algúns galeguistas ou nacionalistas integraron no PSOE, no Partido Socialista, a finales dos anos 70, puderon decir que tuveran moito éxito electoral, porque o PSOE tuvo moitos deputados en Galiza. E como eles foron para ali, atribuírse que, non, obviamente, eran éxito do Partido Socialista Obreiro Español. E non coallou, desde logo, no ámbito do PSOE, unha alternativa nacionalista. Por lo tanto, hai que distinguir, eu creo que hai que distinguir o que poda ser o éxito electoral nun momento dado dunha coalición heteroxénea de nacionalistas e non nacionalistas, do que pudera significar consolidación do proxecto nacionalista. Son cousas distintas. Por lo tanto, tamén teño claro que de cara ao futuro eu si aposto pola posibilidade de entenderse para unhas eleccións concretas, como era para as xerais ou como poda ser para as autonómicas, con unha estrutura como en Marea, non é para asumir que en Marea é o proxecto e é o futuro, senón para sumar forzas e para fortalecer por esa vía o proxecto nacionalista que hoxe... Non acaba deixándolle razón a Anova, ao final? Electoralmente acertaron, pero non quere dicir, e eles mismos, e cando falas con eles, teñen claro que teñen unha febleza en canto a organización e en canto a proxecto. Pode ocurrir que ese éxito electoral ao primeiro vendaval que ocurra no ámbito electoral e mediático desapareza como proxecto. Por lo tanto, hai que entender que a consolidación dun proxecto non se garante solo por unha alianza heteroxénea no plano electoral nunhas eleccións concretas. Son dúas cousas. Xa levan varias eleccións, xa levan varias eleccións. Sí, bueno, levan, pero é un período moi determinado, a historia é máis longa. Levan 4 anos xa, porque Ague presentouse as eleccións galegas hai 4 anos, non? Eu entendo, dixen antes, eu entendo que hai neste momento na sociedade galega unha parte moi importante do electorado nacionalista e de esquerdas que digamos, que combina electores de esquerda que non son nacionalistas, pero que tampouco son abertamente antinacionalistas, que poden compartir proxecto electoral e que poden, sumados, xenerar a ilusión de cambio, desa ilusión que xenera a suma, de ser unha forza que realmente pode contar no panorama político para ser unha forza determinante. Entón, nese sentido, pode atraer moito voto, como atraeu nos 3 últimos procesos electorais. Jorge Gurriarán. Bueno, eu teño dito aquí que sinto moito que o Bloque non teña representación no Parlamento de Madrid, e que sinto moito o declive do Bloque, non? E teño que darte a enhoraboa de que deixes o posto que tiñas, porque ten que ser moi duro levar adiante e compatibilizalo co traballo de docente, de investigador, etc. E, por lo tanto, a verdade é que tuvo que supoñer un esforzo que xa sabía de antemano, supoño, que tiña moitas posibilidades de non ter éxito. Bueno, dito eso, a min como galego, porque eu non son nacionalista, pero sí que me sinto, en termos culturais, en términos moi galego, e sinto moito o problema que temos en Galicia de non aproveitar axeitadamente todas as posibilidades de capacidade económica que ten Galicia, e tamén de non afrontar con claridade un problema gravísimo que ven do lonxe, que é o tema demográfico, etc. Pero dame un pouco de envexa ver como vai incluso en Aragón, en Canarias, en Valencia, etc., avanzando
o que se poden chamar forzas con un sentimento de territorio, e en Galicia imos dando tumbos, porque os proxectos que houve de tipo non exactamente de esquerda, sino Coalición Galega, Partido Galeguista, etc., non fragou, tuvo unha vida moi efímera, non? E o que parecía en algún momento que podía ter futuro, como bloque, tuvo unha evolución con un momento óptimo, alá, pois non sei, nos anos 80 tantos ou 90 tantos, depois tuvo unha etapa en que formou goberno co PSOE e foi un desastre para o bloque, e depois ven, en fin, a liorta entre Beiras e o bloque. Bueno, a mí o que me parece é o seguinte, e isto pode ser un suicio de valor porque eu non coñezo a fondo o bloque, non? Primeiro, que a UPG se cree que o tarro das esencias do nacionalismo galego, e eu penso que non, penso que é unha forza claramente radical e, polo tanto, demasiado dogmática para a miña mentalidade. Segundo, a ruptura de Beiras penso que é unha loita por un personalismo e un caudillismo. E Beiras meteuse unha sopa de letras, vamos a chamar neonacionalista, mezclado cunhas forzas que nunca foron nacionalistas, unha nova que se chama Podemos, que non sei o que é outra, bueno, é populista, é outra que tampouco sei exactamente o que é esquerda galega feita nacionalista. Dito toda esta reflexión, porque teño que dicirlo, porque senón non se pode interpretar a miña pregunta, eu afirmo, primeiro, que a UPG hoxe é un lastre para o bloque. É unha afirmación, non me importa o que pense os da UPG. Segundo, que o nacionalismo radical independentista non ten futuro. Non ten futuro. Terceiro, que o nacionalismo profesional, que é o que está a facer utilizando iglesias con Podemos as forzas nacionalistas galegas, solamente posible cunha persona que perdeu o norte, máis ben como vai suceder a min por a edade. E, por último, non entendo, e aí van a pregunta, me pareceu entender ao principio que ti tiñas a idea de que a posibilidad de reconducir o bloque é renunciar ás esencias e mezclarse ca sopa de letras, porque hai que pasar forzosamente por éxito electoral. E entón, cas mareas, pois podemos chegar ao éxito electoral. E eu, vendo o que levan feito as mareas hasta ahora, sinceramente, a parte de que non son capaces de aprobar un presuposto ni en Santiago ni na Coruña, as loitas, as discusións son por caralladas. E entón, a miña pregunta é como entón ti tes como futuro ou como posibilidade de futuro esa idea? Bueno, non sei se foi claro. Sí, creo que sí, son moitas cousas. Claro, eu, vamos a ver, eu creo que o nacionalismo que hai no BNG, no todo, e en conxunto, e as partes que están dentro do BNG, eu creo que non entran dentro desa categoría de nacionalismo nin sectario, nin de nacionalismo... Non dixe a palabra sectario, dixe radical. Radical nese sentido. Eu creo que, obviamente, hai unhas formulacións de esquerdas e nacionalistas con un norte e un horizonte claro que comparte pois a militancia que forma parte do BNG. Pero eu creo que tamén con pragmatismo. A cuestión é que posiblemente a dosificación dese pragmatismo e para chegar á sociedade e conectar ca sociedade en cada momento, pois pode tamén vir dado pola lectura, polas lecturas que se fan do que son as demandas sociais nun determinado momento e a capacidade para traducilo. Nese sentido, eu creo que non é un problema de que haxa un a priori ou unha vontade de ser, digamos, unha organización moi minoritaria e radical, senón que eu creo que hoxe no BNG a maioría quere ser unha organización para a maioría social, para ter, digamos, conexión e capacidade de representar a maioría social deste país. E, desde logo, non é unha cuestión tampouco de esencias. E cando falamos da cuestión electoral, pois do que se trata
obviamente non é de renunciar ao proxecto político, ao proxecto ideolóxico e ao proxecto organizativo que representa o BNG. Obviamente, eu creo que eso non o plantexa ninguén dentro do BNG. A cuestión é si co realismo e tendo en conta cal é o comportamento do electorado e as urxencias do electorado neste momento, que é mudar gobernos, que é mudar e conseguir algúns cambios que poidan ser palpables, digamos, mudando o goberno, se é posible contribuir a esa mudanza de goberno a través de algún tipo de alianza electoral. Perdóname que diga unha cuestión moi concreta sobre isto. Eu creo que a urxencia máis grande que ten este país, e desde logo a primeira para o nacionalista, desde logo para min, hoxe por hoxe, é derrotar o Partido Popular. Non é só por unha dialéctica de esquerda-dereita, senón que eu creo que o Partido Popular é un tapón para a conciencia de país e para a conciencia nacional deste país. Por lo tanto, eu creo que derrotar o Partido Popular, que leva tendo a hexemonía durante prácticamente todo o período autonómico... O Partido Socialista non. Tamén, pero eu creo que hai grados, e sobre todo o problema é que a hexemonía absoluta do Partido Popular durante todo este tempo é o que impediu aproveitar, entre outras cousas, as potencialidades do autogoverno. E eu creo que iso temos neste ano 2016 unha oportunidade da que non se dá todos os 4 anos, sino que eu creo que neste ano hai esa oportunidade de derrotar o Partido Popular, e eu son dos que creo que sería unha irresponsabilidade non facer todo o posible por parte daqueles que partillamos posicións de esquerda e os que somos nacionalistas para sumar todas as forzas posibles para conseguir un cambio de goberno, para mudar as políticas económicas e sociais do Partido Popular e para conseguir sacar de diante ese tapón no autogoberno, porque o Partido Popular representa a recentralización total ao longo destes últimos anos. Por lo tanto, avanzar nesa dirección, eu creo que... Un frente popular para derrotar o Partido Popular e o Partido Socialista. Bueno, é unha forma de chamarlle, pero sí, o frente do povo. Eu creo que sumar forzas, sabendo que derrotar o Partido Popular neste país é difícil, porque sempre é un partido con unha presencia social e unha hexemonía moi grande, derrotar o Partido Popular é moi difícil, conseguilo require optimizar os apoios e o voto popular. Nese sentido, eu creo que onde neste momento a base social a que se dirixe o BNG nos pide un esforzo nesa dirección. A ver, Ernesto. Bueno, despois de todo dito, non creo que na primeira parte, nas primeiras preguntas de Fernández fixeche un análisis moi correcto que eu creo que compartiríamos moito sobre a situación de por que o Bloque chega onde está e toda esta cosa. E me sorprende que levamos casi unha hora de entrevista e ainda non saliu nada máis que porque se referiu Jorge a Xosé Manuel Beiras, porque Xosé Manuel Beiras, na opinión de algún responsable do BNG, é o gran enemigo, é dicir, o gran problema do BNG, algúns o sitúan en Xosé Manuel Beiras. Eu tenho a impresión de que Xosé Manuel Beiras e o BNG, o que ZP era para o PP, sabes como acabou. Entón, creo que o análisis é moi correcto porque non todos os males son de Xosé Manuel Beiras. Pero quería, despois desta reflexión, dúas preguntas. Chegado a este punto, e mirando para diante, hai algunha posibilidade de que esas dúas tendencias que Fernando definía como pragmáticos e doctrinarios, hai algunha posibilidade de que cheguen a entenderse? Esa é a primeira pregunta, porque a Asamblea está aí o 28 e as posicións parece ser que están como fai 4 meses, é dicir, algúns falan de que hai que confluir e despois que non. E despois hai outra cosa que sí me gustaría que nos aclarases, ou que me aclarases. Ti crees que a xente que estivo no Bloque, os nacionalistas de Galicia que están agora en Madrid formando parte de ese conglomerado, Podemos, Marea, Común por Sí, todas estas cousas e tal, ti crees que non están exercendo de nacionalistas realmente cando interveñen no Parlamento e cando salen en Madrid? O sea, ti crees que non hai unha clara diferencia entre quenes son de Podemos e quenes son de Marea, quenes son de Compromís e estas cousas? É dicir, ti crees que perderon a identidade, dito así? Eu, desde o primeiro día, creo que hai que distinguir, desde que foron as eleccións, distinguín dúas cousas. A primeira, e felicitei
en particular as dúas persoas que foron elexidas dentro da candidatura En Marea, que pertenecen a unha organización que se define como nacionalista e independentista, e feliciteinos de xeito singular. Personalmente. Por esa razón. Eu supoño, e espero, hasta agora non empezaron a exercer de verdade, gustaríame que neste período en que se están negociando os gobernos e se están poñendo en riba da mesa as cartas de cada quen, gustaríame que aí, En Marea, e en particular eses dous deputados e deputada, estuveran poñendo en riba da mesa problemas de país para a negociación dun goberno, cousa que é certo que hasta agora non fixeron. Bueno, a noticia de hoxe por parte de Alexandra Fernández, quero aclarar, hoxe Alexandra Fernández comunicou oficialmente que vai formar parte do equipo que vai negociar co Partido Socialista, simplemente para decir, porque onte recordábamos que ela dixera que iba a negociar directamente co Partido Socialista e que finalmente non foi así. Pero en todo caso, eu creo que debe negociar non para negociar como parte de Podemos, sino poñendo en riba da mesa, digo eu, algunhas cuestións claves de país que para Galiza, e eu eso non yo vin enunciado até agora en ningún momento. E despois hai outra cuestión que, obviamente, eu teño que decila neste momento, porque formou parte da discusión e os debates que tuven ao longo do verán e dos meses de setembro a novembro, con Xosé Manuel Beiras e con outros representantes de Anova, e é a cuestión do grupo parlamentar en galego. O certo é que reunindo os requisitos en términos de número de deputados e de porcentaxe de votación, o certo é que ao final non teñen grupo parlamentar galego porque fixeron unha coalición nunhas condicións nas cuales Podemos establece a súa primacía, de tal forma que acaban no grupo de Podemos. Hoxe, Galiza podería ter, se eles fixeran unha coalición nacional galega e con vocación realmente de ter un grupo parlamentario propio, hoxe podería haber un grupo parlamentar galego no Congreso, e non o hai. Iso hai que decirlo. Ti crees que eles foron engañados por Podemos? Ti crees que eles non estaban... A ver, aquí hai unha señora que se chama Pilar García Negro que durante toda a campaña electoral dixo non van ter grupo parlamentar. E iso díxenllelo eu por activa e por pasiva. E a propia Carolina Descansa no mes de xullo tiña a cousa clara. Díxenlles por activa e por pasiva que si querían ter grupo parlamentar propio había que facer as cousas de outra maneira, que era como plantexaba o Bloque Nacionalista Galego. Non era unha suma de partidos, senón... Efectivamente. E sin Podemos asinando o documento legal na papeleta de votación. Entón, iso sabíamolo e se lles dixo e eles eran perfectamente conscientes desa cuestión. En ese sentido, é obvio que o BNG nunca podía aceptar esas condicións que impediran que logo, aínda tendo os deputados, non puderamos ter grupo parlamentario. Eso é obvio. Bueno, en cualquier caso, xa para rematar el período moita brevidade. A primeira pregunta, efectivamente, son se cabe algunha posibilidade. Os pragmáticos e os doctrinarios. Os pragmáticos e os doctrinarios. Vamos a ver, eu creo que... Apocalípticos e integrados. A política está para iso e o pragmatismo está para iso e a responsabilidade que todos temos, eu creo que cun proxecto nacionalista de futuro que todos partillamos que é imprescindible, que é necesario, que xa houbo divisións no pasado que foron nefastas e que non se pode dar nin a máis mínima oportunidade para repetir máis divisións, porque eu creo que o que necesitamos facer desde hai moito tempo é sumar. Bueno, pois eu creo que temos que ser capaces de encontrar unha solución que nos permita sair da Asamblea Nacional do 28 de febreiro unidos, fortalecidos e cunha estrategia que reforce o proxecto. Se as cousas non van como Vence cree que se teñen que facer as cousas, Vence marcharía do Bloque? Non, iso non está... Nunca? Pase o que pase? Válgame Dios, aquí non estamos facendo o xuramento... Como a sangría continúa... Porque ao mellor resulta que alguén decide en algún momento que é necesario disolver o Bloque. Entón, nese momento, o Xavier Vence tamén estará fora do Bloque. Espero que iso non ocurra, e, polo tanto, o que teño claro é que eu formarei parte como un militante máis. Pase o que pase no Bloque, por moi equivocada que esta estrategia. Obviamente, si se cometeran digamos, dislates... Porque nese compromiso político que supoño que vostede ten, quero dicir, pode chegar un momento que vostede decida que hai outra alternativa que representa mellor esa estrategia da que a pode representar o Bloque. Eu creo que este país necesita un proxecto nacionalista e hoxe o proxecto nacionalista sólido que hai é o BNG, e o que ocurre que ten que
reformarse, pero se deixa de ser esa ferramenta, refundarse. vostede plantexaría esa posibilidade de deixar o Bloque e colaborar con outro proxecto político? Neste momento non. Neste momento non, pero se acontecera isto que estou plantexando eu. Pero cando, con que horizonte? Eu creo... Home, con un horizonte bastante inmediato. Non, eu son dos que creo que é necesario fortalecer o proxecto do BNG, reforzar o BNG e, por lo tanto, ter a capacidade de convivir nese proxecto. Estou seguro de que a inteligencia colectiva de todos que poñeremos a prova si fai falta o día 28, pero Pilar, é que non podemos, de verdad, dará un resultado que vamos a poder estar todos. Temos que deixalo de verdad, Pilar, porque quería rematar ademais cunha brincadeira que creo que así se entenda, que é unha publicación satírica que hai uns días publicaba un titular que quería compartir con vostede e que enseguida imos ver na nosa pantalla. Tempos galegos. A Asamblea do BNG escollera entre o Pleistoceno e o Paleolítico. Eu non sei se tiña constancia desto, con un subtítulo: os militantes da organización frontista poderán escoller entre dúas teses políticas, unha pleistocénica e outra paleolítica, e engade: agárdase que a militancia se decante polo texto paleolítico, xa que moito máis moderno e cando menos xa existían humanos nese período. Non sei que, insisto, é unha brincadeira, pero, bueno, non sei que lle parece. Bueno, o Pleistoceno lévanos o Partido Popular, ese é o problema. Eu creo que o verdadeiro Pleistoceno é este retroceso que estamos tendo de dereitos, de liberdades, de conquistas históricas que está revertindo o Partido Popular a unha velocidade asombrosa. Por lo tanto, eu creo que o BNG estamos no século XXI, pero por diante. Xavier Vence, un placer, de verdade, pola claridade. Pilar, outra vez será. Imos ter tempo, de verdade, porque temos que falar de máis cousas. Graciñas, de verdade, un placer. Imos facer unha pausa publicitaria, enseguida regresamos, porque hoxe, como saben, saiu o CIS con algunhas novidades que enseguida imos comentar.